Dobre triunfo de Cabo da Cruz na Liga A para colocarse como líder en solitario da clasificación. Os vermellos impuxéronse con seguridade en Ferrol e en Redondela. Agosto arrancou co mes definitivo da Liga Galega de Traineiras e fixo con dobre xornada para a Liga A e descanso para a BAF. As embarcacións que compiten na máis alta categoría masculina a nivel autonómico comezaron a fin de semana na Cabana, coa disputa da 18ª bandeira Concello de Ferrol o do Memorial Miguel Deruns Criado, na que Cabo da Cruz partía como favorita e non defraudou. Houbo cambios no desenvolvemento da proba polas condicións do campo de regatas, polo que foi en modalidade contra o reloxo. E os crucenses impuxeronse sumando na enseada de Cabana a súa sexta vitoria seguida. Os vermellos marcaron a mellor referencia na quenda de honra dende o primeiro dos 6 longos, conseguindo unha vantaxe de 8 segundos co seu perseguidor Tirán. Con este triunfo ampliou a súa renda na xeral con San Bertolameu, que foi terceiro. E onte domingo pechouse a fin de semana coa 41ª bandeira Concello de Redondela, oitava xornada da Liga A. Cabo ondeou a bandeira e acadou a súa sétima vitoria consecutiva nunha proba chea de emocións e de sorpresas. Os vermellos non deixaron marxe de manobra aos seus rivais e colleron vantaxe no primeiro longo, aínda que Tirán intentou darlle emoción, acabou 5 segundos por detrás dos líderes. Mecos foi terceiro, San Bertolameu cuarto e Bueu quinto, os tres con menos dun segundo de diferenza. Cabo da Cruz remata esta dobre xornada máis líder ao sacarlle 11 puntos a San Bertolameu, segundo, e 12 ao terceiro, Tirán.